Parte da decoración do stand de Galicia en Fitur, que resultou premiado na edición deste ano, foi elaborado por unha empresa de Lousame, concretamente Verdes de Galicia. Eles encargáronse da realización de varios xardíns verticais naturais de musgos, edras e fieitos, que chamaron a atención dos visitantes e tamén da organización da feira. Razón pola que decidiron concederlle o premio ao mellor stand deste ano. O stand de Galicia este ano gañou o primer premio a la decoración, a atención al público y todo lo que se facía aí. Un trocito de noso muro, que es moi típico galego aquí, e tamén estaba posta unha colmena que es de 1943, é natural, sacada de aí da nosa finca, está feita do corcho, como se facía antiguamente, e o muro, tal como estaba allí, intentamos representar algo moi típico de Galicia. Precisamente representantes da empresa cederon parte do decorado que levaron á Feira Internacional de Turismo de Madrid, o Concello, nun acto no que participou tamén a alcaldesa Teresa Villaverde, quen agradeceu o xesto. Trátase dunha construción composta por un muro con pedra e musgos naturais e unha cepa de viña e unha colmea de sobreira natural. A doazón quedou instalada no exterior da Casa de Cultura. Queríamos deixar aquí un trocito de noso traballo, porque claro, todo non podíamos traer porque fixemos moitos traballos con musgo natural, unos xardíns verticais, entón lo máis práctico e lo máis que se podía durar para que pudieran visitar gente e verlo que é lo que fixemos é un trocito de muro que estaba exposto no stand al lado de unha viña que tenía 6 metros de alto e estaba na zona de cata de viña. A firma, radicada en Béxeres, dedícase á realización de decorados vexetais e tamén á súa produción, traballando por todo o ámbito nacional.